cariñosos como estes que acabamos de ver. Ou máis aínda, ou máis, máis. porque mirade que fato temos aquí de cans de palleiro, están todos tranquiliños, están todos... Bueno, tranquiliños os máis pequenos, moi tranquiliños non están, porque son pequenos, que lles vamos facer, pero son ben guapos todos, vamos a coñecer a estes cas todos, aqueles outros, e vamos a coñecer tamén a xente do Club de Can de Palleiro, unha das 4 razas autóctonas galegas, e a ver tamén de que son capaces estes cas, porque ademais de ser moi guapos, son moi inteligentes, son moi bons cas pastores, e vamos a ver tamén que necesita un can de palleiro para ser un can de palleiro recoñecido con pedigrí. Iria, o que tiñas ti nas mans é un cachorro? Can ou cadela? Sí, este... É un neno? Penso que can. É can, non? Penso que can. Ela é unha femia, nesca... E canto tempo ten? Aquela outra femia. Canto tempo ten Puc, por aí, me poden decir? 4 mesiños. 4 mesiños? E ela? Can 5 meses e medio. Xa ten 5 meses e medio. Como medran, Bueno, Cousa temos de chula. todas as idades. Bueno, que temos un problema, verdade que sí. Os que nos gustan os cans temos un problema, e hoxe máis, que nos imos namorar seguro, non dun, senón de 4 ou 5, xa De verás. todos. Hoxe remato o programa pedindo que traias un. Non me fagas caso que non teño onde metelo, por se acaso. O malo é que non mo van dar. Bueno, pero polo menos podemos preguntar... O primeiro, son caros? Non me digas cantidades, dime se son caros ou non. Pois a verdad que non o sei, porque por ahora ainda non preguntei, pero xa preguntaremos. Vale, veña, logo sabemos canto nos pode custar un can de palleiro, unha raza das boas, hai que ver. Hai uns anos dicíamos can de palleiro e ni miramos para eles, e agora mesmo estamos ben pendentes. Non sei se os cans de palleiro, isto se preguntou, e comparando todo cos cans de palleiro, e non quero eu. Claro, ti non o viches, porque estabas aí xa pendente, Siria, pero vimos dunha historia de cabalos increíble, fan cousas maravillosas. Non sei que fan os cans, a ver. Pois... prepárate agora, porque temos montada unha escenografía en homenaxe a este día de Cupido, a ver como nos sale ese Fusco e Dana se portan ben, porque temos que explicar que Fusco e Dana hoxe tiveron algo máis que palabras. Entonces, agora, pois el terá que recompensala de algunha maneira. É unha flor. E o que dicías tú de canto valen eses cachorriños, pois dentro de un par de meses podemos facernos cun deses cachorriños por uns 300, 400 euros, serán fillos de Fusco e de Dana. Ai, que riquiño. Que xa veres aquí que el foi moi galante, pero ela non está moito pola labor. Home, cabreuse. Son moi feitiños, a verdad que sí. Ahora podemos retirar a Dana porque ten así as hormonas un algo de punta, estaba lle rosmando a todas as chicas que tiña alrededor que lle facían competencia, e podemos traer o resto dos cas para aquí para que se vexan, ves, agora xa están un poquinho máis queridos. Díxolle que era unha flor, pero sin embargo... Temos tamén a Ernesto Fernández. Sí, ela prefería unha salchicha con a flor, ou un cacho, unha costeleta, ou un anaco de chorizón, algo así. Muller, home, tenta ser un poquinho, que sei eu, unha salchicha con... Xa, pero que un can, tú daslle unha flor ou un cacho carne, vai preferir o cacho de carne. Sí, tamén é certo, o parvo son eu. Pois sí, a verdade é que sí. Ernesto Fernández, presidente do Club Can de Palleiro. Sí. Bueno, están vindo agora xa todos os nosos amigos cos seus donos por aquí. Importante, está recuperando unha raza autóctona galega que está en perigo de extinción. Sí, é así, é unha das 4 razas caninas autóctonas galegas que hai. Unha de pastor, que é o can de palleiro, e hai 3 de caza. Perdigueiro, o guicho e máis o podengo galego. Vale, e polo que estamos vendo agora por aquí, os cans de palleiro pastores, que son os que temos hoxe aquí, son de cor máis ben branquiña, amarela... Amarela, a cor propia é o amarelo. Despois temos o alobado. O alobado, que é o can lobo, que se chamou sempre, o perro lobo, e máis despois hai tamén a capa negra. A ver, espérate que me tobe un poquinho polo medio. Aquí está, que é moura, non? A capa negra, a moura, sí. Chamase moura, ademais. Chamase moura, ela. Dime, Quique. Oíra eu hai non moito que se empezan a utilizar moito nas granxas que teñen gando porque son moi bons para que o lobo non se achegue. Pois vamos ver. O resto que te descas, antes de nada, se queredes, podedes leválos por aí, facer algo con eles, para que non estén así tan quietiños, que os ser son moi bons, pero seguro que están desexando xogar e moverse por aí. Home, queren sair na revista. Que me preguntaba aquí que se... Claro, e estaban posando como vos cas de palleiro con pedigrí que son. Se usan como pastores, pero que tamén defenden do lobo.
Sí, o caso é que sí, efectivamente. Nós, cando vamos por aí, ainda andamos viaxando moito e localizando máis cans. Efectivamente, hai moitas casas e moitos lugares que se utilizan como axuda contra o ataque do lobo, claro que sí. Moi importante tamén o feito de recuperar unha raza que estaba en perigo de extinción, que nos pedigrís consten certos detalles, non? Sí. De feito, aquí... A ver se podemos enseñar un momentiño, compañeiro cámara, a documentación... Temos a documentación de Dana, que efectivamente vedes que é un documento que expide a propia Xunta de Galicia, non? A través da Consellería do Medio Rural, non? O número de rexistro no libro xenealóxico, os datos do propietario, e ao mesmo tempo a xenealoxía coñecida do can. Afortunadamente, agora cada vez hai máis casillas recheas, non? Claro, cada vez tedes máis exemplares e cada vez tedes máis... E mesmo... Coñecese máis as xenealoxías, non? Os abuelos, os antepasados e todo eso. Que mesmo vimos estes días en prensa que son cans tan bons para pastoreo que se están exportando a grandes zonas con extensións de terreo vacún en Brasil. Pois sí, a verdade é que ese é un proxecto que para nós gustanos moito, e a verdade é que estamos moi contentos con que este home confiara nos cans de palleiro, pois para leválos para lá. Sei que é un can que se adapta moi ben ao pastoreo que fan ali, que pastorean a cabalo, e sei que acompaña moi ben ao cabalo e que fai os traballos que lle encargan ali, que fai aquí en Galicia, meter as vacas nos tablos, sacalas, ordeñalas, todo isto, faino moi ben, están encantados co can e queren formar ali pois unha pequena población. Por eso vai unha femia agora para lá. Efectivamente. Dime, Quique. Ordeñalas, agardamos que ainda non o faga o can. Senón sería... estos que andan por aí. Ois, unha cousa, para quen estea vendo o programa desde unha cidade quede enamorado dos cans de palleiro. Son cans que se poden adaptar a vivir nunha cidade, nun piso, se lle saca moito ou mellor non? Temos esa resposta preparadísima, porque vedes agora esta Xavi co seu can que vai a adestrala como cadela de axuda, e temos tamén a nenos que querían resaltar dende o club do can de palleiro que é moi importante que se vira que os nenos perfectamente conviven con estes animais, que os coidan, que os teñen nas súas casas, que sí foi unha raza que naceu originaria tradicionalmente como cans de establo, cans de vacas, cans da casa da aldea, pero que agora se adaptan perfectamente á vida nas cidades e a vida con nenos. Hola, Clara. Hola. Como se chama a túa cadeliña? Iria, estamos vendo agora mesmo unha imaxe... E daslle ti de comer? Sí. Dime, Clara, que sí que lle dá de comer, que estábamos vendo, perdona, aquí... É que non te vemos, pero estábamos vendo como o rapaz que está na cadeira de rodas, como o seu can ia por riba del. A ver se podes chegar a él para pedirlle a pata. A ver... Sí? Podemoslle pedir a pata? É que para fixo despedir. antes. Ven. Bueno, despois vamos con Xavi co seu can, que nos ensine que o ben adestrado ten. Vale, pero hoxe non marchas aí sen que che den a pata, Vale? Ok. Ata agora mesmo, Iria. Feito. Estamos en Oza cos cans de palleiro. Como lembran que estaba Iria aí falando así con cariño cun can de palleiro para que lle dera pata, a ver se foi quen... Hola. Claro, él sabe que falamos del e mira como ladra. Hola, Quique. Home, é pouco fusco. Temos con nos o delegado de traballo do Club Can de Palleiro, que se encarga un pouco de sacarlles todo este potencial. Octavio Vilaza, boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Casi llevamos a deixar a Fusco a Xavi, que Xavi está desexando volver a traballar con él, porque están moi afeitos traballar un co outro. E mentras vasme contando un pouco as potencialidades de traballo que poida ter este can, aparte da original que era o pastoreo. Bueno, primeiro, é un can polifacético, é un can que existía fai moitísimos anos, xa, dende fai, quizás incluso sexa máis antigo, que teña máis antigüedade que o can de pastor alemán. Daquela é un can absolutamente polifacético, é dicir, é un can que non somente é un can de pastoreo, senón que tamén se pode utilizar en labouras como, por exemplo, can de policía, can de búsqueda e rescate, can do que está facendo Xavi neste momento, que está facendo terapia tamén asistida con outras persoas, con persoas discapacitadas tamén. Mesmo estabades falando antes que estades buscando a maneira de, xa medio está adestrado,
un can que detecta comas diabéticos en pacientes que teñan problemas de diabetes. Efectivamente, a través da Universidade da Coruña estamos nun proxecto de investigación que o que estamos facendo é, digamos, acoplar cans, neste caso cans de palleiro tamén, para que detecten a hipoglucemia precoz, é dicir, para que os pais poidan dormir tranquilamente, pais ou outro tipo de familia, e digamos que detecten a hipoglucemia e avisen aos familiares para que poidan previr, pois eso, a hipoglucememia. Moi ben, moitísimas grazas. Vamos a preguntarlle un momentiño a Xavi, porque Xavi traballa con Fusco, pero el tamén ten a súa cadeliña de raza de can de palleiro. Filla de Fusco, ademais. Chamase Loira a túa, non? Non, chamase Xía. Xía, Loira é unha que temos por aí despois para despedir o programa. Nos tamén confundas, todos teñen nomes galegos, non? Sí, creo que case todos. Dime que os confundo, pero que como se moven tanto, cando os deixan sueltos, costa un pouquinho. Son can. E decíanos antes, Xavi, que está planeando secuestrarlle a Fusco a Octavio, non? Porque se traballa moi ben con él. Sí, porque paso tanto tempo con él e traballo tanto con él que teño moito cariño. Son Ata que punto cariñosos, che non? pode axudar un can? Fusco, moitas cousas. Desde abrir unha porta, coller cousas do caixón, quitarme a roupa, recoller cousas que me caen ao chan e que non podo... A mellor se abro o coche e caese a chave debaixo do coche, Fusco pode collela. Claro. E aparte de todo que trae consigo un can de amor incondicional, apoio e moito mimo, non? Sí, un amigo fiel e leal sempre. A verdad que sí, é moi guapo, son É guapísimos. moi guapísimo, nada máis. Porque ahora estamos botando piropos a Fusco, pero calquera de todos os que temos hoxe aquí Iria. son a verdade que bastante guapos. Non sei se... Dime, Quique. Quedamos abrallados co que acaba de dicir, o moito que pode facer un can cunha persoa en cadeira de rodas con problemas de mobilidade, iso é moi importante, Sí, a verdade é que sí, que teñen moito que facer e que o fan bastante ben. E temos por aquí a Iago e a Loira, ves? Que xa sabía eu O da que pata, están por aí preparados porque a deixou un pouquiño afastada. Vamos a ver se Loira me dá pata a min, porque dice Iago que ya atende moito a él. Pero a ver, Loira, pata. que ben. Aí está. Bueno, non lle fai falta que lle des moita salchicha, É unha Me parece tontería, que pero está é moi ben genial que enseñadiña. están Que máis aprendendo a dar cousas, pata. que máis cousas fai? Pois fai unha obediencia básica, a ver, a cadela está preparada para ir pola calle obedecendo sin separarse do meu lado, pode quedar quieta en cualquier sitio ante calquer distracción, rexeita alimentos a descoñecidos, proba, bótallo diante, no chan. A ver. Come. Loira, mira, ta salchicha rica. Come. Dice, no? No, Ahora deixas xa comer e come. No, a comerá de miña man, Ajá. únicamente. Se tú recolles... Vale, estupendo. Isto é complicado para que o aprendan. Vale. Tardan moito en aprendelo. E é moi difícil ensinarles. Sí, bueno, a ver, como todas as cousas, todo o que queres facer ben facendo un bon traballo, tes que traballar, tes que empregar unhas horas para facelo, facendo con moito traballo e como é a forma de que veñan os resultados. Vale, remátase noso tempo. Eu creo que o can de palleiro só lle falta falar, pero que estes tamén falan. Se tamén falan. Pero vamos a ver, que pasa? Que pasa? Moi ben, pequena, iso é... Por un Xa intre, vedes. de verdade que por un Todo o que intre, pensades é máis aínda. por un intre pensei que as Arquén de articular unha verba, unha palabra, entón xa, vamos, ia ser increíble. Dalle tempo. O tempo. Dalle tempo que xa falaría con palabras. Chao, ata mañá. E non haberá cans de palleiro, reporteiros ou presentadores de televisión. It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot sale. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They had a hi-fi phone, oh boy, did they let it blast. 700 little records, all rock, rhythm, and jazz. But when the sun went down, the rapid tempo of the music fell.
show you never can tell. They bought a souped up jitney, was a cherry red 53, and drove it down to Orleans to celebrate their anniversary. It was there where Pierre was wedded to the lovely Mademoiselle. C'est la vie, say the old folks, go to show you never can tell. Teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre did truly love the Mademoiselle. And now the young monsieur and Madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell.